Este que teño aquí é João V de Portugal, máis coñecido como o Magnánimo ou o Afortunado. Chamabanlle o Afortunado non porque fose guapo, senón porque foi o que descubriu o que levaban moito tempo buscando españois e portugueses en América. Descubriu o ouro, Minas Gerais, as minas de Ouro Preto, e chegou a sacar unha media de 8 toneladas de ouro ao ano. E que vai facer con todo ese diñeiro? Pois, bueno, vaise construir o Palacio de Mafra, que é unha auténtica maravilla, en Lisboa. Vai facer algunha que outra batalla, como esta que vemos aquí no cadro, a batalla de Matapao, en Grecia, e vai mandar un montón de regalos a Terra Santa. Un dos máis destacados é esta lámpada que temos aquí, que son 20 kilogramos de ouro. Ten un estilo barroco, e aí aparecen representadas, pois, por un lado, as quinas portuguesas, escudo de Portugal. Temos tamén a Cruz de Xerusalén ou de Terra Santa e, por último, a insignia dos franciscanos. É un ciselado en ouro, como vedes, a parte superior ten forma de vaso, un estilo barroco e destaca tamén polas cunchas de vieira que están aí recollidas. Cando o regalo chegou a Xerusalén xa non vivía João V. No ano 1752, quen gobernaba era o seu fillo, Xosé I.